O alcalde en funcións e candidato de Nos Pobra, Xosé Lois Piñeiro, comparecía esta mañá para dar conta do estado das negociacións para formar goberno. A día de hoxe están estancadas e a posibilidade de conformar un cuadripartito co BNG, PSOE e BIP semella cada vez máis distante. A formación encabezada por Eloi Sobrido impuxo como condición que Nos Pobra non ostentase a alcaldía, algo que tamén comparte o BNG por considerar que os votos da cidadanía se traducen nunha vontade de cambio. Nos consideramos que é o máis democrático e o máis xusto cando queres conformar un cuadripartito dentro dese, se hai unha forza que ten máis representación, debe de ser a que ocupe a alcaldía. Entón, esta primeira liña vermella xa dificultou moitísimo continuar con calquera outra conversa. Nos entonces tivemos unha reunión co BNG e co PSOE intentando facer fronte común con unha proposta única as outras tres forzas e poder presentar ya a BIP de tal maneira que lle resultara máis difícil decir que non, pero tampouco foi posible porque nos atopamos ca mesma liña vermella, neste caso imposta polo BNG, na que tamén consideran, fan a mesma valoración que BIP, que somos a forza que perdiu máis votos e, polo tanto, a que máis debe de ceder, aínda sendo a que máis representación ten, e non debe ser a alcaldía para Nos Pobra desde o punto de vista do BNG. De feito, solicitan para a súa candidata. Entón, con estas dúas liñas vermellas, imposible chegar a avanzar en máis acordos. Como último intento para desbloquear as conversas, Nos Pobra remitiu hoxe mesmo un escrito aos independentes, apelando á necesidade de artellar un goberno progresista, aínda que non son demasiado optimistas. Fixemos un último esforzo, mandamos un escrito a BIP, donde reflexionamos sobre todo xa o falado, realmente darlle voltas ao mesmo, pero queremos facerlle ver que o cambio ten que producirse, o cambio do que les falan ten que producirse nas políticas, na liña de acción do goberno, en novas propostas de actuación, o que sexa, e que ao das caras e quen represente a cada forza ten que ser decidido por esa propia forza. De non haber avance nas negociacións antes do pleno deste sábado, antóllase como opción máis probable un goberno do PP en minoría, xa que foi a forza máis votada.